Os noieses terán unha nova cita solidaria o vindeiro domingo 6 de xullo nos locais da Sociedade Liceo, cunha nova edición do Festival Benéfico da Academia de Baile Kitis-Katis. No espectáculo, que levará por título Unha viaxe polo mundo, participarán uns 150 rapaces. Este ano serán máis de 150 rapazas as que van a formar parte deste gran festival, Unha viaxe polo mundo, e dende o Concello queremos agradecer a Luisa e a Kitis-Katis que teñan a ben realizar este tipo de festivais que, ademais de ser un atractivo para toda a xente que quere disfrutar dos bailes destas rapazas, que ademais teña ese fin solidario tan necesario para a investigación. Os fondos recadados no festival irán novamente a financiar proxectos de asociacións benéficas, neste caso a obra social de pediatría do Hospital Clínico de Santiago, entidade dende a cal agradecen este xesto. Agradecer o xesto de acordarnos de nós para facer un evento solidario e axudarnos en todas as actividades que facemos. Como dicía Laura, temos 3 lemas que son investigamos polos nenos, coidamos polos nenos e axúdanos a debuxarse o sorriso. En eso é a nosa base, o que queremos facer. Temos moitísimos proxectos, moitísimos, uns que están xa levándose a cabo, outros que están aí en proceso, e isto nos vai a servir para, de moito. Nós sempre dicimos que por pouco que sexa, pouquiño a pouquiño se vai facendo a montaña. As entradas para o Festival Benéfico xa están á venda, podéndose adquirir no propio liceo por tan só 4 euros.